O boletín oficial da provincia publica hoxe a licitación de tres obras no Concello de Ribeira que financia o Plan Único da Deputación cun orzamento de 505.560 euros. O Plan Único 2017 destinou 1,7 millóns de euros para melloras ás infraestructuras neste municipio. O boletín oficial da provincia publica hoxe a licitación de tres obras no Concello de Ribeira que financia o Plan Único, cun orzamento de 505.560 euros. Entre estes proxetos atopanse as obras de pavimentación de 15 camiños en diversas parroquias, cun orzamento de 218.557 euros financiados o 100% pola Deputación. Os traballos consistirán na pavimentación asfáltica con aglomerado en quente de 5 centímetros para mellorar condicións destes viais que na súa maioría están pavimentados en terra ou Limparánse tamén as marxes e nivelación da superficie e recrecido o acondicionamento de capas das redes de suministro. Estas obras vanse realizar nos viais da Estrada de San Roque de An Pequeno, a prolongación da Rúa Escaleiras, tende a Estrada de San Roque a Cruseiras, en Balteiro, na Igresa, en Té Salmón, en Couso, en Aguiño, no Pedo Corniño, en Carreira, en Pedriñas, Carreira, no Cruce do Vilar, en Estris, en Artes, de Estris a Gándara, no Porto Alto, en Corrubedo, na transversal da Rúa do Colesio de Corrubedo e na travesía de Falcato, en Corrubedo. Por outra banda, o Plan Único tamén destina 183.911 euros a pavimentación e reparación da Rúa Soana Torres, Carlos Casares, Miguel Rodríguez Bautista, Alcalde Fernández Bermúdez, Cordieiro, Habana, Vallinclán, Castelao e Travesía Manzanares, todas no centro urbano. Os traballos incluirán pavimentación con mestura bituminosa en quente, demolicións necesarias, recrecido das capas de redes de suministro e pintado das marcas de sinalización viaria. O terceiro dos proxetos que xa e licitación corresponde á renovación de beira-rúas e pluviais na Avenida de Ferrol. O plan único destina 103.091 euros a estas obras, que se suman a outros 44.400 que a Deputación achega ao Concello de Ribeira a través dun convenio para financiar estes traballos que mellorarán a seguridade viaria nesta avenida, que é unha das principais vías de acceso ao centro urbano. Este orzamento, que ascende a un total de 147.491 euros, permitirá renovar a totalidade das beiras rúas en mal estado. Ademais, instalarase unha nova rede de pluviais formada por un colector de PVC, arquetas, sumidoiros, pozos de resistro e acometidas a vivendas. Este sistema evitará que se produza o anegamento da calzada a causa da choiva, como sucede na actualidade. As achegas do Plan Provincial, que en 2017 destinou 1.693.182 euros ao municipio, permitirán executar 13 obras, co objetivo de renovar diversas rúas e beiras rúas do casco urbano e camiños rurais, así como financiar obras de saneamento en diversas parroquias.